Bueno, benvidos a Luz de Tea. Sei que este ano non pasei moito pola cangle, pero, bueno, a modo de peche, quero traervos hoxe o calendario de cebola, que é un tipo de adivinación que se fai con cebola para predecir o tempo que vai a facer o ano próximo. E claro, hoxe estamos a 31 de decembro de 2022, non? Así que vamos a cambiar de ano, polo tanto é o momento ideal para facer isto. Hai algunhas tradicións que din que tamén se pode facer en Noiteboa, e tamén por Alemania fano na Noite de Reis. Así que calquera destas tres datas importantes dentro destas 12 noites de Nadal propicia para facelo e é divertido. Así que hoxe, que é 31 de decembro de 2022, imos a colocar as cebolas para facer o calendario da cebola e mañá pola mañá ou 1 de xaneiro veremos o resultado, non? En este momento de transición que as cebolas falarán. Claro, estou a falar de cebolas, pero non vos expliquei aínda exactamente que é o calendario da cebola. O calendario da cebola faise collendo 12 anacos de cebola e cada un deses anacos levará o nome dun mes. Pois aquí temos setembro, decembro, novembro, en fin. E ás cebolas, ademais, hai que engadirlles sal. E o día seguinte hai que mirar a cantidade de humidade que hai. E iso indicarános a cantidade de humidade de precipitacións que haberá durante os meses de 2023. Así que, facedvos con unhas cebolas, con uns anacos de papel para poñer o nome dos meses, unha bandeixa para poñer as cebolas e sal. E vémonos nun anaquiño cando coloque todo para pasar o momento das 12 da noite con todo o calendario xa colocado para facer as nosas prediccións. Non sei se me explico porque hai moito tempo que non me pasaba eu pola canle de YouTube ou incluso agora polo Facebook, porque sí, agora que estou a gravar isto, creo que vou a poñer tamén en Facebook, vale? Ide polas cebolas, ide polos anacos de papel e polo sal e vémonos nun anaco, nun cachiño pequerrechiño polas redes sociais e senón mañá en YouTube poñovos o resultado das miñas prediccións do meu calendario da cebola. Vale, agardo que xa preparades as vosas cebolas, tedes que sacar así en capiñas, vale? Colocades 12. E agora collemos sal e imos poñendo dentro de cada unha. Xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño, xullo, bueno, así en cada un agosto, setembro, outubro, quedou un pequerrecho, outubro, novembro e decembro. Tedes que cortala así porque se acordades en rodas, obviamente, a humidade da cebola vai estropear o sal. E agora, pois, poñémoslle unha identificación. Xaneiro, febreiro, marzo, a ver, perdín abril, novembro, agosto, xuño, abril, marzo, abril, maio. Bueno, ponémoslo por aquí ou por donde cadre. Maio, xuño, xullo, agosto, setembro,
outubro, novembro e decembro. Moi sinxelo. E nada, vémonos mañá pola mañá, que teremos que ver a ver cales son as prediccións deste calendario de cebola. Chao. Ben, 1 de xaneiro de 2023 e toca facer as prediccións do noso calendario da cebola. Agora non teño folio para anotar, pero tomarei notas despois e deixarei bolo no blog, estará disponible todo o ano para... Ai, se deixo de darlle patadas ao trípode mellor. Bueno, para que estará disponible todo o ano, como dicía, para que poidades ver ou poidamos comprobar cal é o grado de acerto que tiven ou que tivo a cebola, vale? Comezamos por, vou achegalo, temos xaneiro por aquí, que a pesar do diluvio que está a caer, como vedes, non hai nada de humidade dentro desta cebola. Polo tanto, eu diría que xaneiro vai a ser un mes seco. Non temos que deixarnos, non temos que fiarnos do diluvio que está caendo agora mesmo. Febreiro si vai a ser un mes húmido, de feito ata se mollou o papel. Non podo coller a cebola porque... Sí, parece que en febreiro vai a chover e vai a chover moito, ou polo menos vai a haber moita humidade, con probablemente máis rebordamento de ríos, porque todo o sal que botei está disolto. Todo isto que hai aquí é auga. Marzo combinará tempo húmido e tempo seco. A primeira metade de marzo, primeira metade está completamente mollada, supoño que arrastraremos esas chuvias de febreiro. Cara a seguinte metade teremos un tempo seco. Eu diría que tamén hai vento, por qué? Porque isto o sal non mo predí, pero damo a min a sensación. Abril, pois augas mil, totalmente disolto o... Totalmente disolto toda a cantidade de sal que puxemos. Do mesmo xeito temos aquí maio. Maio vai a ser un mes seco. Aquí o tedes, totalmente seco, non hai nada de auga. Xullo, parece que sí, teremos chuvias. Digo xuño. Xullo, tamén vai a ser un mes chuvioso. Agosto, un mes seco. Setembro, de volta, teremos un outono, con chuvias leves, é dicir, non está todo disolto, hai bastante sal aquí. Non sei se se aprecia, ala, bueno, vale. Outubro, tamén un mes chuvioso. Novembro, creo que teremos... tempo... con pequenas chuvias, pero un tempo frío e seco, diría eu, ao mesmo que decembro, porque a pesar de que tamén parece que vai a ser un mes chuvioso, estas capiñas de cebola parecen secas sobre sí mesmas, o sea que probablemente teremos frío seco combinado con algúns leves chubascos. Por lo tanto, a miña conclusión para o 2023 é que é mellor que vayamos invertindo nunha barca, porque vamos a ter auga en abundancia. Os meses máis secos serán xaneiro, maio e agosto. Novembro e decembro serán meses de frío seco con chuvias leves. Setembro e outubro, chuvias moderadas. E o verán será máis húmido que en anos anteriores. Febreiro, sobre todo, é un mes no que probablemente nos inundemos, así que ide facendo as inversións en barco xa, e abril tamén, é dicir, estes tres meses de febreiro, marzo e abril estarán pasados pola auga, o carnaval estará pasado pola auga. Lembrade non mercar disfraces de carnaval tropical. Isto é algo que deberíamos recordar
todos los años, de todos los años fallamos, no mismo, por favor, no estamos no trópico, abríguense, abríguense. Luego, pues eso, tenemos un verán más húmedo que en años anteriores, no será un año de seca, por lo tanto. Y, pues bueno, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, pues o típico clima galego. Esto es todo. Nada, vémonos en próximos vídeos. Si os gustó, compartide, dade like. Y por supuesto, si queréis que pruebe algún otro método de adivinación, dejadme un comentario. Estaría muy agradecida de que me dejarais esas vuestras sugerencias de probarlas, porque aquí está un canal para todos. Hasta el próximo vídeo.